Segundo día, vamos de visita, de excursión ao Parlamento Europeo. Que elegante vou, a verdad, vou elegante e informar ao mesmo tempo. Así que, nada, hoxe toca ensinar onde se manejan os cartos a nivel europeo, onde se maneja o cotarro, a ver que hai aí. Así que, xente, benvidos ao segundo día en Bruxelas, segundo día do Festival de Emigración. Vamos a ver que tal. Ei tarvitse käydä vaan kerran. La babasolía tirabas orejas de pan como si fuera un pato. Buah, qué fuerte. Tremendo, A ver, no te entrenas, ¿verdad? É como se o Congreso que está en Madrid tivese unha sede en Santiago e todos os meses fixeran unha plenaria en Santiago. Entón, eso é un pouco da historia do Parlamento. Actualmente concerto, un festival, un evento en directo que teñas de música galega, que teñas así como moi marcado? Terei marcado a partir do domingo o Emigración, porque creo que vai marcar un antes e un despois, e dende logo o festival que está sendo unha das poucas oportunidades para moitos grupos tamén de participar e asistir, e tamén distintos eventos que hai, como poden ser Revenidas ou como poden ser outros, non? Que son impresionantes e que están aí moitas veces a contrarreloxo e a contracorrente, mas o Emigración vai dar que falar, Segurísimo. Moitísimas gracias. que había, porque son de colores. Chaval, malísimo. Sí, todo de color, en plan rojo. Seguimos por Bruxelas, visita ao Parlamento Europeo que fixemos agora para mañán con Ana Miranda e Nico González, aí explicándonos un poquinho o funcionamento, vendo aí onde se reúnen, onde se toman as decisións. A verdade que bastante guai o asunto, bastante divertido, interesante sobre todo. Agora vimos de comer, como acabades de ver, a comida típica belga, as patacas fritas, que, oye, un pouco pesadas, sendo fan eu das patacas fritas, un pouco pesadas, moito aceite. E agora, pois, vamos a ver o Museo do Parlamento, a ver que tal o asunto. Díxome pola noite, cando veu pasear: que tal, señora Pura, como pasou a tarde? Moi ben, veño moi contenta, porque aquí en Lalín os pombos falan como a Martixe. E logo que din, e ela extrañoulle que eu non soupera o que decían os pombos. Son curtas, son, curtas, son, bichas as nenas, bim. E que facían? Tallaban e cosían, buá. E será a traducción do que falaban os pombos. Estou absolutamente flipando con este espectáculo, xente, unha auténtica maravilla, a verdad.
moi ben a parte musical, moi ben as historias, moi ben medido todo. O truco de maxa, fixo un par de trucos de maxa, un a min e outro a outra persona, moi guapo todo o asunto, de verdade. O sea, estou desexando poder volver a velos outra vez. Se algunha vez nas vosas vilas tedes a oportunidade de ver esta xente, non o dubidedes, porque ides a pasar un anaco excelentísimo, xente, de verdade. Comeza ben os actos do Inmigración, comezan moi ben, a verdade. Fin o segundo día, Festival Emigración, foliada, poesía, música, de puta madre. De puta madre. Guai. O sea, fin a hoxe.